O pasado sábado, o auditorio de Chantada encheuse de voces para festexar as letras galegas e dedicalo a Carlos Casares. O concerto organizado pola Coral Polifónica de Chantada reuniu a numerosos veciños e amantes da música cara a última hora da tarde para escoitar un repertorio cargado de temas galegos, poemas cantados e letras tradicionais galegas. Actuaron xunto coa anfitrioa a Coral Polifónica Solpor de Celanova, a Coral Polifónica Santa María de Cambre e a Asociación Cultural Coral Polifónica de Barro. Quedan agora con algún anaco das pezas interpretadas polos membros da Coral de Chantada dirixidos por Marcos Fernández e coa peza final interpretada por todas as agrupacións. Como non podía ser doutro xeito, despedironse co himno galego.